Como se aquí, e creo que moi acertadamente, o futuro do galego depende de nós. Depende de que os que os xoles xóvenes e algún día deixe de ir afortunadamente, pois o xedes e empreguedes o galego como unha lingua de comunicación con os vosos iguais e nos espacios nos cuales desenvolvedes a vosa vida. Temos fortalezas importantísimas, somos a lingua propia máis usada e máis coñecida dentro dos territorios eh, autonómicos, é un valor importantísimo. Temos un coñecemento da destreza das habilidades ou das escritas, o máis elevado tamén do conxunto das comunidades autónomas con lingua propia, tamén é unha importante oportunidade, aí o sistema educativo cumpre claramente coa súa función, e temos tamén un entorno onde hai preto de 2 millóns de persoas que habitualmente usamos o galego como lingua de comunicación. Co cual, temos un bo escenario, somos conscientes de que que mellorado, pero para iso contamos basicamente coa vosa participación, coa vosa axuda e entender, como xa dixemos antes, que o vosso futuro, o noso futuro, como usuarios dunha lingua propia, vai depender que os centos ou miles de xóvenes de hoxe que mañá serán adultos ou usen con total normalidade, sempre en liberdade e sempre respetando outro tipo de linguas.